Finalmente, o premio do 10 de marzo deste ano concédeselle a unha empresa tamén que leva varios anos defendendo o seu posto de traballo e levando adiante pois loitas de todo tipo, manifestacións, concentracións, peches, folgas. Estamos a falar dunha empresa da conserva de Alfa Geme que tiña centros de traballo en Vigo, Grove, Ribadumia, Vilaxoán, e que despois destes anos de loita de defensa do seu posto de traballo parece que se abren certas expectativas para que polo menos unha parte da plantilla poda de novo recuperar o seu emprego, non? Bueno, boas tardes a todas e a todos. En nome das traballadoras e traballadores da Alfa Geme, queremos agradecer este premio que a CIGA nos dá hoxe pola loita que levamos en defensa dos nosos postos de traballo. Foi un conflito longo, pero gracias ás nosas movilizacións hoxe podemos decir con dignidade e orgullo que estamos na recta final. Estamos seguras que se este conflito a maioría foran homens sería resolto moito antes. Por iso tivemos que demostrar con partida doble que os nosos postos de traballo son tan defendibles como os dos homens. Agradecemos á Federación de Alimentación, especialmente á nosa compañera Rosa Boín, o asesoramento que en todo momento nos recibimos dela. Gracias. Cómpre de xeito singular destacar a un conflito colectivo por parte do colectivo de traballadoras fixas descontinuas da limpeza dos colexios públicos de Vigo pertencentes á empresa Linorsa. Como sabedes, estas traballadoras convocaron unha folga indefinida co obxecto de conseguir máis horas de xornada para as compañeiras, unha folga que durou 23 días e que foi boicoteada activamente pola empresa e polo Concello de Vigo, enviando persoal alleo a contrata a limpar, incluso sendo escoltadas pola policía local. As traballadoras fixeron distintos peches na Alcaldía e na Concellería de Educación, mobilizáronse e interviron nos plenos en demanda dos seus dereitos, asinando finalmente un acordo co Concello onde se obriga a Linorsa a readmitir a traballadora despedida e a cumprir o acordo sobre a ampliación da xornada. Viva a CIGA, viva a clase traballadora galega, viva a loita de clase feminista! Bueno, moitísimas gracias. Bueno, xa sabedes que cando un colectivo vive un conflito tan longo e duro como o noso, todos os ánimos que se reciban son moi de agradecer e nos dan forzas para seguir, pois, aínda cunha compañeira despedida e coa que está caindo, queda moito choio que facer. As traballadoras da limpeza somos un colectivo maioritariamente de mulleres, onde, ademais de sufrir a precariedade laboral, se cabe máis que en ningún outro sector, pois traballamos a tempo parcial, somos discontinuas, por este mesmo motivo temos diferentes postos de traballo. Se enriba de todo isto tens que vivir un conflicto, as cousas se che poñen moi, moi difíciles. Pero bueno, somos mulleres e podemos con todo. Este premio que, por suposto, é de todo o colectivo, pero quería acordarme ahora mesmo tamén de dous membros do comité de empresa que están super queimadas, que son a presidenta e a secretaria, xente que leva traballado moitísimo, moitísimo, e quería me acordar ahora delas. E, por suposto, tamén o premio da nosa Federación de Servicios da Comarca de Vigo, que estuvo en todo momento con nos, e de todos os compañeiros e compañeiras que nos vostaxedes unha man, estuvechedes aí con nos, moitas, moitísimas grazas. Na orixe das dúas datas está a mobilización, a reivindicación de melloras no ámbito laboral, a demanda do recoñecemento dos nosos dereitos. As dúas fan referencia a dous conflitos que marcan o século XX. Nos seus inicios, a loita das mulleres rusas que saían á rúa para reclamar pan para os seus fillos, para denunciar que foran levados á guerra. Seis décadas máis tarde, centos de traballadores e de traballadores saían á rúa para reivindicar as melloras das súas condicións laborais. Era no contexto da dictadura, unha loita
que fixo que algunhas levemos a nosa memoria ao ano 72 como un ano de loita contra a represión. Naquel ano, o 10 de marzo, dous deses traballadores morrían en Ferrol. Loita e morte. Tantas mulleres e homes que nos precederon e entregaron até a súa vida para quedar en condicións laborais que hoxe están sendo agredidas. Unha e outra vez provocando un retroceso que, en algúns casos, non leva de novo a aqueles anos 70. Eu creo que aqueles que din que a loita de clases xa desapareceu, a ver se un día nos din donde, non? Porque gustaríanos ver esa sociedade onde a loita de clases non existe. Desgraciadamente, imos ter que conquistala, pois sigue estando moi presente, non? Eu creo que corren realmente tempos moi difíciles para a clase traballadora e as clases populares en xeral, pero corren tamén tempos moi difíciles para a xustiza social, para a solidaridade, para a soberanía dos povos, para a paz. Corren tempos moi difíciles porque quen se está a reforzar é un capitalismo cada vez máis salvaxe. Isto foi o que nos levou no seu momento a convocar a folga xeral do 29 de setembro de 2010, a folga xeral pola reforma das pensións do 27 de xaneiro de 2011, e esta mesma orientación, esta mesma visión do que hai que facer nestes momentos é o que nos levou a convocar a folga xeral do 29 de marzo. Que ben dicilo, é ben dicilo, e máis é ben dicilo como galegos e galegas que tendemos a andar pois de humildes e cada que a cabeza agacha polo mundo adiante, que quen promovimos, os primeiros que lanzamos a idea da folga xeral para finais de marzo en todo o Estado, foi a CIGA e foron outras organizacións. E foron outras organizacións sindicais as que se terminaron sumando a esta convocatoria de folga xeral e parece ser, según a nosa información, que finalmente tamén as dúas grandes centrales sindicales estatales, Comisións e UGT, finalmente vanse sumar a esta convocatoria do día 29 de marzo.